cando queiran os señores do Partido Socialista. Empezamos. Ben, vamos antes de... Bos días a todos, iniciamos a sesión extraordinaria e urxente do pleno. Antes de nada temos que justificar, ¿no?, para votar a urxencia. Vos sabemos a convocatoria dos plenos, ten que ter unha convocatoria mínima de 2 días hábiles entre a convocatoria e a celebración da sesión plenaria. Salvo que se dé en casos excepcionais como este, debido a que hubo 3 do 11 a aprobación provisional da ordenanza do IBI e foi por eso, non me equivoco nada, que foi provisional, sí. Se presentaron, esta no da información pública, e finaliza o día 20 do 12. Durante o período de información pública se presentaron unha única alegación por a aprobación inicial da ordenanza fiscal. Entón é preciso convocar o pleno, porque senón non cumpriríamos os prazos. O que quere o Goberno é que esta ordenanza de bonificación para todos os veciños do IBI entre en vigor no ano que ven, e senón estaría antes do día 1 de xaneiro, que cando se toma o dato non sería efectivo e perxudicaríamos gravemente a todos os veciños. Entón vamos a votar, aparte de que para as persoas que presentaron, aparte da rebaixa do IBI para todos os veciños, hai bonificacións. E os que presentaron bonificacións ainda temos que celebrar, despois de que sexa publicado, unha xunta de goberno para aprobar esas bonificacións, co cal nos atoparíamos xa fora de prazo e a nós eso é o que máis nos preocupa, co cual sometemos a ausencia a convocatoria deste pleno. Votos a favor? E antes de continuar, tamén decir que dende maio, como ben está sin leer, que lles enviamos, estivo exposta esta ordenanza. Entón, isto manifesta un desinterese absoluto ou unha falta de dedicación ao que é a ordenanza, porque houve tempo, sin poñer en risco a bonificación para todos os veciños, de presentar alegacións en calquera dos 2 períodos. E a mí iso me parece, xa que manifestei personalmente para non ter que decirlo aquí, me parece unha irresponsabilidade. Iso meter a risco, aparte que agora non le tenemos punto por punto, xa vostede le dio un informe, supongo. Vostede, dígame. Vale. Vale. Ben, as alegacións presentadas por o Partido Socialista bonas a resumir, salvo que vostede considera o contrario, que la lelo todo, pois lelo porque esta lle daría a palabra. E tamén decir que podía non haber convocado este pleno, dado que vostede como concelleiro, vostedes como concelleiros teñen outras vías e hai jurisprudencia a favor do que estou dicindo para facer este tipo de alegacións, para redactar, correxir a redacción da ordenanza, como moi ben lle dixen antes, pero na afán de transparencia, como sempre, e dándolle ese beneplácito, o traemos a pleno, pero podíamos non telo traído. Xira non, supoño que vostede xa o sabe, ou debería saber. A primeira alegación considerase que o Concello non fai uso do amplo marxe que lle permite a lei na introducción de bonificacións. Reproduce parcialmente o artigo 74 que regula as diferentes tipoloxías das bonificacións potestativas, propoñendo que se inclúan estas novas modificacións. Bonificación de até o 90% para IBIs urbanos situados en zonas de municipio que corresponden a asentamentos de poboación singularizados pola súa vinculación con actividades primarias e que dispoñan dun nivel de servicios inferior ao existente en zonas consolidadas do municipio.
74.2. Bonificación para cada unha das diversas clases de cultivos ou aproveitamentos ou de modalidades de uso das construccións equivalente entre a cota de exercicio e a do exercicio anterior incrementada polo coeficiente do incremento máximo anual. Artigo 74.2. 4. Bonificación de até 95% a favor de inmobles nos que se desenvolven actividades económicas de especial interés ou utilidade municipal. Esta bonificación é a que se introduciu na proposta de bonificación de ordenanza. Considera que a documentación justificativa para a súa aplicación é excesiva. Artigo 74.3. Bonificación de até o 90% a favor de cada grupo de bens inmobles de características especiais. Sinalan que o Concello non fai uso da potestade que lle outorga a lei para definir que se entende por inmobles de características especiais, limitándose a reproducir o establecido do catastro, no catastro, co que se exclúe a posible bonificación a un gran número de inmobles do Concello. Artigo 74.4. Bonificación de 90% a favor dos suxeitos pasivos que ostentan a condición de titulares de familia numerosa. Solicitan que se paga extensiva a inmobles nos que residen persoas con ascendentes dependentes ou en situación de especial vulnerabilidade, desemprego de longa duración, considerando que se trata de inmobles de características especiais por factores psicosociais. Finalmente, solicitan que se defina por parte do Concello o que se entende por inmobles de características especiais e que se faga unha interpretación ampla das bonificacións potestativas. A continuación, e o máis brevemente posible, vou a ler o informe con respecto ao análise xurídico destas alegacións presentadas. O IBI é un imposto real, directo e que grava a propiedade dos bens inmobles. Trátase dun imposto obrigatorio para todos os municipios españoles, polo que non se require acordo de imposición, xa que este deriva da propia lei no exercicio da potestade tributaria originaria que solamente lle corresponde ao Estado. Únicamente será preciso un acordo de ordenación a través da aprobación ou modificación da correspondente ordenanza fiscal, cando se desexe facer uso de algunhas das potestades de variación permitidas na regulación legal deste imposto, tales como a fixación do tipo de gravame, como do establecemento de bonificacións potestativas. De acordo co disposto no artigo 9.1 do texto refundido ás facendas locais, as entidades locais solamente poderán establecer os beneficios fiscais expresamente autorizados pola lei. Solamente poderán establecer os beneficios fiscais expresamente autorizados pola lei, xa que dispón dunha potestade tributaria derivada da do Estado e, polo tanto, non originaria como a lei. A tramitación debe estar culminada coa aprobación definitiva antes do 1 de xaneiro de cada exercicio fiscal, se o Concello desexa que entre en vigor nese exercicio fiscal, xa que a vindicación, como antes dixen, do imposto se produce o 1 de xaneiro, e iso é no artigo 75. Do análise das alegacións presentadas, pódense diferenciar tres bloques. Inclusión, o primeiro, onde inclusión na ordenanza das bonificacións previstas no artigo 74.1, que antes mencionamos, 74.2, e exigir menos documentación para aplicar a bonificación 74.2.4. A proposta que vostedes fan de introducción desas novas bonificacións potestativas ou dunha regulación de maior alcance das mesmas nos aspectos subjetivos e obxectivos é, obviamente, unha cuestión lexítima, pero de mera oportunidade política, respecto da cual a funcionaria que corresponde emite non se pronuncia, vale? Por iso xa comentamos vostede Maseu nunha reunión anterior a hoxe. Segundo, a inclusión na ordenanza da bonificación prevista no artigo 74.3 é definición do que se entende por inmobles de características especiais. Ao igual que no primeiro bloque, a proposta dos reclamantes de introducción da bonificación prevista no artigo 74.3 é unha cuestión lexítima, pero de mera oportunidade política, respecto da cal non se emite informe a funcionario. Sin embargo, non é legalmente posible que o Concello de Lousame defina o que se entende, como vostedes piden que se defina o que son inmobles de características especiais. Vices, estes que están definidos nos artigos 7 e 8 da citada lei, e os agrupa a lei en 4 tipoloxías. Os destinados á produción de enerxía eléctrica e gas, ao refino de petróleo e as centrais nucleares, as presas saltos de aguas e embalses, incluído o seu leito de vaso, excepto as destinadas exclusivamente ao rego, as autopistas, estradas e túneles de peaxe, os aeroportos e portos comerciales. Os vices clasifícanse, pois, en 4 grandes grupos,
que se consideran numerosos en números clausos, con sentenza do Tribunal Supremo do 30 de maio de 2007. Así pois, a determinación da consideración de vices no IBI é unha competencia estatal regulada por lei e, polo tanto, non susceptible de consideración discrecional polo Concello, que só dispón de potestade tributaria derivada. Terceiro, en canto a bonificación de até o 90% a favor dos suxeitos pasivos que ostentan a condición de titulares de familia numerosa, solicitan que se faga extensiva a inmobles nos que residan persoas con ascendentes, dependentes ou en situación de especial vulnerabilidade, desemprego, de longa duración, considerando que se trata de inmobles de características especiais por factores psicosociais. Non se entende con esta petición se están solicitando que se defina unha nova categoría de vices, ou sea, de bens inmobles de características especiais, que xa están, como xa antes se mencionou, definidos por lei estatal, non de competencia municipal, e que xa foi argumentado no punto anterior. Se o que propoñen é que no concepto de familia numerosa se inclúa os ascendentes, dependentes ou persoal de alta vulnerabilidade ou desemprego de longa duración, volve a entender a técnica de Secretaría que non é legalmente posible, posto que o texto refundido da Lei de Facciones Locais, ao regular esta bonificación, só prevé o concepto de familia numerosa sen introducir ningún outro tipo de situación de vulnerabilidade familiar. E a definición de familia numerosa está na lei, que non vou a leer, porque xa a coñecen, pero que a teñen tamén no informe, por si necesitan recordar. En conclusión, introducir novas bonificacións potestativas é unha cuestión de oportunidade política. No caso de querer introducir estas novas bonificacións, é preciso efectuar, como moi ben se lle dixe por parte desta alcaldesa fai 8 días, efectuar un estudio económico-financiero que analice o impacto das mesmas no equilibrio orzamentario, na estabilidade orzamentaria e no límite do gasto non financiero obtido da regra de gasto, definido por lei da Lei Orgánica 2/2012 do 27 de abril da estabilidade orzamentaria e sustentabilidade financiera, porque podería supoñer un decremento permanente de recadación. O Concello non ten potestade tributaria orixinaria e non pode determinar que inmobles teñen a consideración de vices, porque ven definido por lei estatal. A bonificación potestativa do artigo 74.4 refírese exclusivamente a familias numerosas, cuxa definición está contemplada na Lei 40/2003 de 18 de novembro, non permitindo introducir novas bonificacións para outros grupos de vulnerabilidade social. A continuación, o procedimento para aprobar definitivamente a ordenanza que se xa saben cal é, e eu solamente decirles algo que creo é polo que mantive na reunión como se deu outro día, porque me pareceu que sería necesario aclaralo para ver o presuízo que podía traer aos veciños o retraso desto, é que nesta modificación da ordenanza do IBI hai o seguinte: hai unha rebaixa do imposto que beneficia a todos os veciños e que compensa aqueles que teñen, que lle dan de alta algún pequeno inmoble. E ademais deso, as bonificacións e a documentación que se lle exixe, pois é que se lle exixe, a ver, o que estamos analizando aquí na xente que ven é algo que teño que correxir de cara ao vindeiro ano, pois ao mellor que teñen un inmoble que non pagan por el, porque está a nome de outra, ainda que este da súa familia, está a nome de outra persoa. Isto é lógica bastante, ainda que a mí tamén me gustaría que non me fora así. Si está a nome de outra persoa o inmoble e a empresa a que bonificada, ou a actividade que bonificada está a nome de outra persoa, non se pode aplicar porque non está pagando IBI a persoa que ten a actividade bonificada, a ten outra persoa. Iso é o que lle pasa ao 90% das persoas que encontraron dificultade e que están, moitos deles se van a arreglar de cara ao ano que ven. E outros, pois, que deron pedido. E falta unha xente que todavía, entre familia numerosa en concreto, están facendo onte revisión, axudado por algún veciño, e quedan algúns que seguramente non se enteraron que hai que notificar. Algúns se sei, porque hai máis das que pensaba, pero a veces non te das conta.
Entón, o que hai que facer entre todos é decir aos veciños que o máis rapidamente posible, porque temos que celebrar unha xunta de goberno a semana que ven, teñan presentadas as documentación para bonificacións. O de familia numerosa e acreditar que o é e presentar o seu DNI, o titular do inmoble. Volto mismo, a vivenda onde estén habitando, ten que estar a nome da persoa que pide bonificación, porque senón non podes pedir a bonificación de algo que ti non estás pagando. Os acordos que deberíamos... Bueno, aí tamén se lle fai un repaso que se me olvidou de comentar as datas, por se non me recordaba de todo, a publicación, en que data foi, Memoria da Alcaldía 15 de 5 de 2017, o sea, consta Memoria da Alcaldía do 15 de 5 de 2017, publicada no portal web o 19 de 5 de 2017. Despois, audiencias ciudadanas a través do portal web. Consta proposta de modificación da actual ordenanza do 18 de 9 de 2017, publicada no portal web do 19 de 9 de 2017 ao 4 do 10 de 2017. O sea, mire, maio, xuño, xullo, agosto, setembro, outubro, van 5, seguimos. Memoria de principios de boa regulación con a memoria económica da Alcaldía do 16 do 10. Providencia do 16 do 10 de 2017, informe sobre o expediente administrativo. Consta informe do técnico da Administración Xeral do 16 de outubro. O informe da Secretaría de Intervención cumprimentase con este informe do técnico da Administración Xeral. Aprobación inicial no pleno corporativo que xa se produxo o 3 do 11. Co cal, 6 meses que hubo para facer isto con máis calma e sin poñer en risco real unha bonificación para todos os vecinos. Temos a palabra e logo leo os acordos para proceder á votación. Vamos a ver. A mí o que me gustaría saber é o número de veciños que lle afecta esta ordenanza, porque, como vostede mesmo acaba de falar ahora, resulta de que prácticamente, eu calculo que fala dun 90%, eu creo que é algo máis, da titularidade nadie ten a documentación en regla. Hai dúas presentadas en regla. Dúas. Ata día de hoxe, dúas en regla. Dúas. Hasta día de hoxe ya. Un éxito... Non, un éxito non. Sí. Me deixa que lle responda a esa pregunta, porque considero unha pregunta. Esta ordenanza bonifica o 100% dos veciños, porque rebaixa o tipo, a porcentaxe do imposto sobre os bens inmobles. Nada máis e nada menos que do 0,65 ao 0,45 en rústica. E Lousame, a maior parte das propiedades que ten son rústicas. E en urbana, ainda que é unha porcentaxe moi baixa, que pasa a estar no 0,5 e non no 0,55, supón rebaixa no recibo. E dixen cando trouxen a pleno 3 do 11 que fixera o cálculo sobre a súa propia vivenda, sobre a de calquera dos seus compañeros, e miro que supón no recibo. E iso estenda a todos os recibos. Por lo tanto, a posta en vigor desta ordenanza, repito, beneficio ao 100% dos veciños de Lousame. E ademais de beneficiar ao 100% dos veciños de Lousame na rebaixa da porcentaxe que se grava sobre o valor dos bens inmobles, aparte de eso, hai, ademais, bonificación para certos sectores. E de que se impide esa documentación, DNI, ter dada de alta actividade como unha, porque di que xenera emprego, como unha actividade económica, e que este a nombre del, a propiedade. E a dificultad que teñen todos, teñen dado de alta, pois non teñen, todo o mundo que veo non ten débeda da Seguridade Social, nin con Facenda. O problema é a propiedade, porque ou teñen a actividade en nome dunha nora e resulta que o inmoble está pagando o sogro, etc. Un problema galego tamén bastante común e que van a intentar corrixir o mellor posible de cara a vender os anos. Siga, se hai outra pregunta que me permite, eu lle respondo. Vamos a ver, fala, despois usted as preguntas que eu faga me contesta, se non cortamos o... Vamos a ver, mire unha cousa, usted, como ben di, fala de que vive hai unha rebaixa, pero polo outro lado, esa xente que está afectada pola rebaixa, por outro lado, cargamos de unha serie de edificacións que non estaban tributando e agora teñen que tributar. Entón, o que non recaudamos por un lado, recollémoslo polo outro. Iso en primeiro lugar. Despois, moitas desas instalacións, vostedes saben que nunha población como a de Lousame, eminentemente rural e
eminentemente envellecida, porque estamos falando de xente con máis de 65 de anos, nun gran porcentaxe, dase a circunstancia de que, por exemplo, unha das justificacións que tiñan que poñer para facer a sanción reconocimiento de explotación ou licencia de actividade correspondiente. Usted sabe que para ter un galiñeiro, para ter un porco, para ter un ternero, ten que ter un alpendre. Para guardar os apeiros de labranza, pues terá que ter un alpendre para non deixalos en intemperie. E todo eso, unha persoa de máis de 65 anos non pode ter unha licencia de actividade, porque se está xubilada non pode ter. Entón non vai ter un libro para justificar. Entón, o que estamos facendo é, o que rebaixamos por un lado, que o da rebaixa tamén é circunstancial, porque nesta revisión deronse o caso de que moitos veciños viron incrementado o valor catastral das súas vivendas, entón xa a rebaixa xa non é tanta. Vostede, como fixo alusión varias veces de que me había dito, que me había comentado, incluso que había feito unha valoración do que se iba a cobrar, de menos, en caso de que se aceptaran as alegacións por nós propostas, eu quero recordar de que en anos anteriores, se miramos os impostos directos cobrados nos distintos presupostos, remítome os tres últimos xa para non ir máis atrás. No 15, pois, de impostos directos cobraronse 473.890, no 16, que casualidade, a mesma cifra, e no presente curso a previsión son 442.000 euros. Entón, xa notamos de que estamos baixando impostos directos sin ainda aplicar, estamos recaudando menos sin aplicar ainda o tema. Entón, iso non é cuestión de cobrar máis ou menos IBI. Non é cuestión de cobrar máis ou menos IBI. Entón, bueno, volvendo ao mismo, estamos grabando nun concello, volvo ao mismo, eminentemente rural, cunha serie de carencias en infraestructuras tremendas, porque nós temos que, como concello de menos de 5.000 habitantes, temos unha serie de obligacións que non se está cumplindo en todos os sitios. Entón, non se contempla tampouco de que certos lugares que non teñen os mínimos exigidos, tampouco se contempla ninguna excepción ni ninguna bonificación. Non sei, podemos falar do problema reciente que foi o tema da agua. A agua non o cubre o Concello, que o cubren as distintas comunidades veciñais. Entón, bueno, despois tamén, se falamos, por exemplo, de promoción e xestión de vivienda e toda esta historia, rehabilitación, pois encontrámonos con casos, como pode ser edificacións e propiedades do Concello totalmente abandonadas, pois como o caso da última casa que se adquireu en Camboño, que se empezou a rehabilitar de unha maneira un tanto sui generis, e aí tampouco pasa nada, o sea que hai cousas que... Se refiro aí por caso de Camboño? Ten algunha relación? Non, estou falando das obligacións, estou falando das obligacións que ten o Concello. Estou falando das obligacións que ten o Concello. E dentro desas obligacións é manter unha serie de estructuras para explicar aos veciños. Sí, pois mire, vamos a limpieza viaria, recollida de residuos, acceso a núcleos, pavimentación de vías públicas, o alcantarillado, vale? Entón, iso, como non o cumplimos, sí, temos un centro de día que nos costa cartos todos os anos. Xa sabemos veciños que vostede non quere centro de día. Non, é que xa lle dixen moitas veces, os veciños xa saben cantos veciños hai de Lousame que usen o centro de día. Moitos. Non diga mentiras, por favor. Non, é constatable, vai a é constatable, levo varios anos preguntando e ainda nunca me dixo o nombre. E eu non lle teño que dicir ningún nome, señor. Non, o número. Dixo o número agora, Perdón, o número. Tamén se equivocou, non? Entón, é o que lle quero dicir. Nós as obligacións consideramos que se debían en gran parte atender, porque non estamos dentro do noso dereito a facelas, independientemente, como vostede dice, claro, que o que nos está poñendo a caldo polo tema de que desde Malla que nos preocupamos. Non poño nadie a caldo. Sí, constata unha realidad, claro. A realidad é que desde
desde diciembre do ano pasado aprobamos os presupostos en setiembre. Me parece Claro, unha demagoxia. Non, demagoxia é pola parte Ben, súa. acabou, señor Paradela, No. Vale, pois agora lle vou contestar, pero claramente é Claro, iso, porque xa é segunda vez, e aparte... É que vamos a ver... Creo que o sabe todos os veciños da parroquia, porque pasa eso. Xa. Estamos sempre co mismo, pero levamos... O mismo non, que a realidade. No, claro. Acabei. Vale. Vamos a empezar por último e vamos indo cara atrás. Por onde queira? Estou cansada de escoitar ese argumento, pode decir o que queira, que eu estou aquí para escoitarle neste momento. O orzamento, sempre que tivemos os funcionarios que correspondía ter neste Concello, menos un, sempre viñeron os orzamentos en decembro ou en xaneiro, sempre. Empezouse a producir este retraso debido á falta constatable e excesiva de persoal fundamental no funcionamento do Concello, como a Secretaría de Intervención, a parte de outro persoal, como sucedeu este ano coa contabilidade. Entón, isto non o vou a repetir, porque o esforzo, aparte xa por respecto ás persoas, porque o esforzo que ten que facer para facer todos os informes e analizar o presuposto a persoa que ten que dedicarse a ele como a secretaria interventora, non quero restregarte máis, que os presupostos foron tarde e que van a volver a ir tarde este ano, que deberán estar xa ahora mesmo no se non está, non o quero volver a facer. Eu o que tiña que facer como alcaldesa, para solucionar este problema, estive facendo, indo a múltiples reunións a Dirección Xeral para aprobar as bases que aprobamos no pleno anterior para cubrir 7 meses antes esa praza, a ver se é posible. Esperemos que sí. Iso é o único que podía facer. O demais, ter unha persoa acumulada e que faga o seu traballo como está facendo, con rigor, e o máis celeridade maior posible, pero o tempo é o tempo, e isto é inocuación do exame, ou non facemos nada, non pedimos ninguna subvención, non nos acollemos a ningún plan, non nos acollemos a nada, ou hai moitísimo traballo. É outra opción. Cando chegamos aquí, o único que se pedía era o POS, podemos volver a eso, pedimos solamente o POS, e entón temos todos un relax bastante máis claro do que temos agora. É unha solución, e é como que fan outros concellos, pero cando un está aquí decide como gobernar, e se salen cousas que nos podamos acoller, plans que nos podamos acoller e que podan beneficiar ou podan dinamizar o Concello, e ojalá puderamos acollernos a máis, e ojalá houbera máis posibilidade económica de acometer máis, o seguiremos facendo. Por tanto, en canto a eso, non. En canto aos servicios, pois mire, como outro día estive aquí persoa da Diputación e están facendo nunha plataforma unha recollida, personal técnico, unha recollida de todos os datos dos concellos en canto a infraestructuras, en canto a saneamento, en canto a alumbrado público, en canto a todo. Entón traían un mapa anterior e un mapa que agora. Queda por facer moitísimo, pero a diferencia é en canto a depuradoras, pois mellor 20 depuradoras máis do que había no inicio, de cando chegou este grupo de goberno ata de agora. E aparte, ese dato sí que, da pronto viño ao técnico de urbanismo, vou a traelo detallado e lles vou enumerar unha a unha. E no saneamento vamos facendo todos os anos incrementos. Cando son saneamentos pequenos, poden ir 2, todas as legislaturas, poden ir 2, poden ir 3, cando son as depuradoras o mesmo pode ir 1. Estes os últimos anos o depurador de talla é importantísimo e así o constatan os de vertidos e que o viñeron a comunicar ao Concello na calidade desa agua desde que está funcionando esa depuradora grande, de que falta luz unha vez, un fallo puntual que se salta a alarma e enseguida se vai a corregir, pero foi unha obra importante que mellor non se valora saneamento da poboación porque valora simplemente particular, pero non o xeral, pero sí que é unha obra importante. E se fixeron arranxos en bombeos que estaban estropeados, algúns saboteados, que houve que poñer de candado, non sei se o informei aquí, espero que esas actitudes se corrixan o antes posible, porque costan cartos e causan dano ecolóxico, e aparte de gastos excesivos que non habería que acometer. E este ano se acometerá, saiu antes publicado no DOGA, o de, non sei se vostede o veo, pero pode comprobar, a mesmo mo dixeron onte o técnico, o de Seixido a Figueira. E estamos xa lle dixe para non deixar listo esta legislatura de Serbia. E quero deixar adquirida a parcela para o do Colexio da Silva desta legislatura.
xo quería facer este ano, pero teño orzamentado, pero técnicamente non foi posible. Igual que uns terreos no medio dun núcleo, para facer, é moi estreito o sitio e temos posibilidade de facelo. Pero, ainda que este aí, técnicamente non foi posible, porque non deu tempo a máis. Os pagos están ao día, ahora mesmo estamos pagando facturas do 5, non recordo. Estamos pagando facturas de decembro, e hubo un atasco importante dentro do 30 de xullo, porque mentras nos quedamos sin contabilidade hasta que se firmou o convenio para poder asistir a outra persoa. Entón, ao final se dará conta, se encanto pedido de analizar todas esas peticións, de que mirou no orzamento, ustedes miren a liquidación o dos impostos directos. Eu lle dixen a cifra dos impostos directos, e dentro destes 400.000 euros aos que ustedes se refiren, hai 100 e pouco mil que son de vehículos, o sea que mire, xa lle enseñei o que era o da IBI. Entón, aplíquelle a eso, e está separada, se quere lle facilito, a de rústica e a de urbana. E aplíquelle a esa rústica e urbana, aplíquelle a reducción para o 100% dos veciños que levamos nesta ordenanza. E mire despois no que queda. Todos. Os veciños que se lle aplica a bonificación... Todos menos os que se xogou... No, ahora lle estou. No. A ver, a unha persoa que se lle dá de alta unha nova edificación da súa propiedade, esa persoa non se lle pode quitar esa alta, porque pode compensárselle unha rebaixa. E solamente se pode rebaixar o ano en que se devenga o imposto, porque os anteriores toman o dato a 1 de xaneiro do ano en que poden gerar os impostos. Vale? Entón, isto solamente vai valer para o 18, non para os anos anteriores. E non intenta correxir a catástrofe, darlle de baixo o que lle deron de alta, pero sí compensaros económicamente facéndolle unha rebaixa que polo menos lle beneficie o que pode facer o Concello. Con respecto a analizar, aumentaron ya algunhas persoas e outras nin lles tocaron. Pasou todo o mundo por aquí, e xente que fixo alegacións e ellas atenderon, e outros, pois que non. Vale. Votos a favor da aprobación definitiva da ordenanza. Votos en contra. Votos en abstención. Levantamos as sesiones plenarias.